Quen anda aí? Oh. Compañeiros, mirad a quen temos aquí. Temos a xente de Verbenalia. Hola. Moi boas tardes, son Lito de Panorama e quero vos presentar aos meus compañeiros, non? Temos a Jorge, a Dunia, a Lidia e o novo componente Isaías. Este xa se presenta solo, ves? Acaba de chegar, xa se presenta, xa te morro. Bueno, ti tranquiliño, que as mulleres primeiro son nosas. Bueno, pa que estamos aquí? Pois moi fácil. Para presentarvos e invitarvos, sobre todo, a nova feira que vai da verbena. Quedádevos con este nombre, Verbenalia. Vai ser en Vigo, a finales de abril, estades todos invitados. Primeiro, poden ir os nenos, os máis nenos, recién nacidos, incluso con chupetes a mitad entrada. Despois, poden ir os roqueros, sin beber demasiado, pero poden ir os roqueros. Poden ir os nosos pais e os abuelos, Poden, aunque sea, entrar no que sea, coxeando que poda. Aí é, pois, a típica verbena galega, a realidade da típica verbena galega. Para iso se fai Verbenalia, para que poidan disfrutar de dos máis nenos hasta a xente máis maior. Para iso vai haber música de todos os estilos e orquesta de todos os estilos. E falando de orquestas, imos estar as orquestas máis importantes de todo Galicia, o sea que non vos preocupar, que vai haber para todos os gustos. O sea, non vos olvidedes, finales de abril, Verbenalia en Vigo, a feira, a nova feira do mundo da verbena e das orquestas en xeral. Despedímonos cantando un cachillo de nosa, non me digo. 1, 2, 3. Panorama, pero mira niña como está el panorama. Ay, que...